gracias, moi boa noite. Benvidos ao Land Rover My Show. Gracias por eso. Moitas gracias. Bueno, benvidas, gracias. Dios, ainda estou ca resaca de San Xoán, ainda. Foi dura, Que este ano San Xoán... Buah! É moi cedo. Este ano caeu moi cedo. Tamén vos digo unha cousa, este ano San Xoán non fixo falta chaqueta, No. Vamos co cuadro, que? Venga, vamos co cuadro, vamos. Perdón. Vale. Xa está. Hai un lío co cuadro. A xente estános insultando. Bueno, estánme insultando a min porque... Claro, hai Roberto, son un galego que vive en Canarias, se non queres ensinar o cuadro, podes metelo polo sacro. Vete a la mierda, hombre. E este outro... Xa sabemos que es feo, ensina o cuadro dunha vez, Langrán. Vaya, usted a la mierda, Elías. María, eu creo que o cadro non existe, son os pais. Tu madre é o cuadro. Este que... Que bien. Descoñecido. Podías meter o cuadro nos... Bueno, cuadro de Diola, que problema nos trae o cuadro, non é? A estas alturas de temporada xa anunciamos cando se va a enseñar o cuadro, ainda non. Quen non sabe? É difícil de saber. Porque ahora estamos facendo... Ustedes non se dan cuenta, pero estamos facendo cada día varios programas en directo. Bueno. Entonces o directo... Pero a miña idea como Roberto Vilar sería... no último programa de temporada, que será a semana que ven o martes, ensinalo. Esta é a miña idea, como Roberto Vilar, pero aquí non manda nada. Aquí que manda é Mon, un aplauso para Mon. Que tenemos? Temos moitas cousas. Eu digo se despois eliges. Temos a Fernando, un profesor Vai xubilado... ta modo que non temos presa, que isto non é hormiguero. Vale, temos a Fernando. Fernando? Un profesor xubilado xubilouse con 70 anos. Porque lle obrigaron a xubilarse. Que senón ainda non xubilaba. Quería seguir traballando, tío. Seguir traballando e de feito. Que asco, tío. O sea, tío... Que asco, no. Pero xa está, deixa sitio. No, pois el quería seguir. E de feito, como se xubilou... E retirouse con 70. Sí, e agora é campeón de España de 5 kilómetros de maior de 75 anos. Non é campeón de España. É de correr? Sí, claro. É que ten o récord de España. Un aplauso para Fernando aí, veña, va. E despois sigo. Espérate. Un aplauso. A ver. Joder. Iba a dicir, habrá que verlo, pero xo, vimos. Fernando está ali. Sí. E despois temos a Mabel, vendedora da 11, desde fai 2 anos. Pero antes de vendedora da 11 era soldado. Soldado militar? Sí, estuvo en Irak. Ese cambio. E en Kosovo, sí. Que estaba na guerra e dixo, vou vender cupón. Que pasa? Sí, que pasa? Que non sabe aparcar o coche e non sabe a matrícula do coche tampouco. Fatal, mal. Pasou algo, non? Sí, non sabe a matrícula, un follón. Bien, da igual. Entonces temos o xubilao. Fernando xubilao. Mabel. Que non se quería xubilar. Que non se quería E xubilar. o tío debe estar cobrando a máxima. Pode ser, era profesor. Era profesor, claro. sí. E non se quería xubilar o tipo. E non se quería xubilar. E agora está con 14 pagas de 3.000. Sí, pero non se quería xubilar. Non se quería xubilar. Temos a Mabel. Ou tuveron que sacar unha pausa. Sí. No, de feito, está envenenado. Aquí é vendedora de cupón, pero antes era militar. Era militar. E temos a Manuel, un rapaz maravilloso, espectacular, que tuvo a desgracia de perder un brazo nun accidente con un hormigón. Xa me dixo que non iba a aplaudir. Xa me díxome, Xa dixo? Sí, díxome. Mon, perdona, pero non vou aplaudir, Bueno, non pasa nada. Tranquilo. Pero dixo el, Manuel. Sí, dixo Onde está? Manuel está ali. Manuel! Un aplauso para Manuel aí, venga, va. Dale un micro. Perdón, chicos, por pasar por diante aí. Pero sí que é verdad que lle falta un brazo, Sí, toma. Collo co dereito. Co dereito, sempre a dereita. Que tes o deso que se chama que ter humor negro, non? Humor negro é miembro fantasma. Rinse dun. Basicamente. Tú cando perdicho o brazo? Por fai casi 18 anos.
nun accidente. Sí. Vale. E que pasa? Que esta señora que está aquí, A miña esposa. ten que ser a tua muller, porque Sí. senón couber unha persona sola, así, aquí na esquina, sí que ríese moito o tipo del mismo, non? Demasiado. Bueno, hai que... Hasta rí durmiendo. Demasiado, no. Sí, el hasta poder- cando durme. Sí. Sí. Teño os documentos aí. A ver, pero contame chistes No, de... no jodas. É que eu non sei chistes de xente que lle falta un brazo. Tú sabes, a ver, chistes... Este está guai o que dixo, que non vas a aplaudir. Non vas a aplaudir. Non dir nunca. Vale. Outro día iba polo muelle, non? En Bueu. Pero tú contas chistes mismos de persona que lle por falta un brazo. supuesto. Del mismo, claro, Por sí, sí. supuesto. Del mismo. Entonces iba unha persona polo muelle, iba saltando, non? Saltando. E faltaban os brazos. E saltaba. Sí. Vale, vale. E decía, joder, mira esa persona que vai con todo o humor do mundo, saltando, disfrutando. Intentamos hacer con él e digo, joder, dá gusto verte, tío. Faltan os brazos, estás alegre, feliz. Saltando. E dice, me quero estar feliz, que me pica o cune que me rasque. Muy bueno, Manuel. Eu enténdote. É o que hai. Eu enténdote porque tamén todo día así. Todo día, todo día. Pero bueno, non sei que sempre dicimos San Robert que o humor, a comedia, cando non hai medicina, é a medicina que É a nos queda, medicina verdad? que hai. Reírnos e todo. Muy fan do programa, eh? Sí. Muy fan, muy fan. Pero tampouco pode vir moito, porque non aplaudir. Claro, vente, pero non me digas moito, porque senón, se veñe moito sin brazo, claro. Que a ver. Un crack. Parabéns, Sado. Vamos a saludar a Fernando, que? Ahora vai donde queiras, tú. Eu digo onde están. Mabel, tela aquí atrás. Interésame Fernando. Fernando está ali. profesor Fernando está ali. Jubilado. Envenenado. Ostras, Cabreado. Fuertemente Está cabreado. moi ben, claro. Joder, que tal, Fernando? Además como ten estás? frío, dice que ten frío. Tes frío? Normal, veo así. Que me- O aire acondicionado matou. Pero mira, ponte de pé, ponte de pé. Vestíchete moi rápido, No, non? sí, sí. Visteuse ca luz apagada. Visteuse ca luz apagada. Colleu o primeiro que No, vía. no, está ben. Vim pensando no calor que tiñamos. Ele está xubilado, pode facer o que lle día a gana. Sí, sí, poden facer o que queiran. Entón, que pasa? Que os mestres teñen unha idade límite, os profesores, para traballar. 65 anos. Pero se me dixo Mon que tú eres todos 70. Xa, pero había posibilidade, mentras os meus compañeiros todos estaban esperando a cumplir os 65 anos Sí. ou incluso un 63. límite de Sí. anos de servicio, eu o que quería era continuar. Traballar máis. Chamábame loco. Pero tú pudeches seguir hasta os 70. Entón, había posibilidade de pedir prórrogas ano a ano co control da inspección. Sí, sí, sí. E eu seguí ano a ano hasta os 70. Deixaronme como propina terminar o curso. Pero cando terminou o curso, Os 70? Pa os casa. 70, os cumplira no 20 de xaneiro e xubileume justamente o 31 de agosto, o día do 19, Sí. o día que cumplía 48 anos na enseñanza, sendo con de larga Estuveche 48 anos. O profesor máis longo de toda Galicia e segundo de toda España. Sí, sí. Perdón. E é campeón de España e récord de España. De que idade lles dabas clase ahora ao final? Vamos, eu son licenciado en Xeografía e Historia, pero a miña pasión é a arte. De tal maneira que incluso eu empecé no Rosalía Castro no ano 71 e rematei no IES de Ames. 71 nacín eu, E tú xa empezaste a traballar? Sí. Jo, estou cansado eu. Eu E el- un día pedí prórroga para Fui quitarme. compañeiro e amigo Pedía prórrogas de ano a ano. dous profesores Pero tú ahora... que levaron o premio das letras galegas. Antón Fraguas, Sí, sí, sí. e despois Carballo Calero, e Casi despois en Vigo fun profesor de outra, a terceira sucesora de primeiro foi, vamos, seguendo esta relación, Antón Fraguas, Carballo Calero, e despois a miña alumna, Xela Arias. Hombre, Xela Arias. letras galegas tamén, día das letras galegas, Xela Arias retomou a enseñanza diríamos, en este caso,
do COU, era daquela, era o COU, porque estaba traballando en Estará falando agora, en Xerais. Isto foi o aire. No, está ben, está ben. Entón, ela retomou, quería ser profesora de galego. E, coñecendo que falaban de min como profesor de arte, en vez de literatura galega, escolleu Por ti. historia de arte. Pasa que tampouco tes moita equilibrio, porque ao levar unha camisa con rejilla que transparenta... Era, Claro. probei No, el ven. El está... a El única... fala ben, vese que é bon profesor e tal, pero non pode respetar moito a unha persona que lle está vendo un pezón. Claro, entonces... Pero parabéns. Ese aplauso para Julián de ahí. A orixe desta camiseta era a calor que facía, era imposible. Ahora temos a Mabel, si queres. No, Mabel, eu iría xunto dela, Solo... A vendedora? Sí, Que era sí. militar, quen é? É ela. Eres tú? Aparcou mal... Pero que pasou? A ver, contádame do coche. Mima. Que pasou co coche? Eu aparquei aí onde ven sitio. Molestaba? Aparcou mal e trouxeron a matrícula. Mira, hai un coche que matrícula tal, por favor, se o pode retirar. Non se levantaba, ni gen. Claro. É que Por sabes favor, que pasa? coche Que tal, nada. foi Miss Vaca o venres pasado. Sí. E deixaron posto as cuadras, por exemplo. É verdade, en Luar foi Miss Vaca o venres pasado, non? Como volveres pasar? Non foi vai ben- ser este verdes? No. Vai, Tu crees? vai ser mañá. É mañá. É mañá, Mañá é Miss Vaca. Mañá é Miss Vaca. E todo o que está montado fora é para Miss Vaca. Claro, todo o que está montado Pero fora... por que lle poñen carpa a Miss Vaca? Por si Ah, por chove, si por si chove. chove. Que Vale. pode chover moi fácil, Vale, Incluso pode chover os xoves. E tú aparcache onde Miss Vaca? Eu aparquei alá adiante, non sei. Donde vi sitio? Vale, tú eres militar? Sí, pero degradasterme. Degradamoste. Dixo o sarxento, que dixo? No, dixo soldado, e eu era cabo primeiro. Cabo primeiro, Ah, a ver. Eu fui cabo na mili tamén, cabo, nin primeiro nin segundo, cabo. Cabo. Está ben, está ben. Bueno, os de reemplazo, ¿no? Que levan tres rojas. Sí, sí, Así, sí. dúas ou tres rojas. Tres. Tres. Eu era cabo... Vale, e que pasou? Por que acabache vendendo... Mira, estuve en 21 anos. Estuveche en misións... Mira que coso, verdade? Estuve en 4. Estuve en Kosovo. Na guerra? Sí, estuve no ano 2000. Despois no 2003 en Irak, cando foi o contingente español. No terremoto de Pakistán, no 2005. E no 2007 no Líbano. Pero ali non había que saber as matrículas dos coches. No, é que o coche é novo, non me sei Non sabía a matrícula do coche. Fixo ben marchar de militar, claro. E agora onde vendes? Ahora vendo en Cabo de Cruz. Oh, Cabo de Cruz, bo sitio. Sí. Boiro. Boiro, sí. Vale, empezamos o programa ou que? Venga, un aplauso para él. ¡Vamos, Ana!